Bos días a todos. Salvador Fernández Moreda, presidente da Deputación da Coruña. Manuel Ruiz, parlamentario da Xunta de Galicia e portavoz parlamentario. Caridad González, diputada de Cultura, Educación e Patrimonio da Diputación da Coruña. Juan Jesús Ares, primer teniente de alcalde do Concello de Boiro. Eugenio Rodríguez, xefe de Servicio de Arqueoloxía da Xunta de Galicia. E Ramón Fábregas, catedrático de Prehistoria da USC. Benvidos a todos. En primeiro lugar, quería agradecer a presencia de todo o público que hoxe nos acompaña e tamén das autoridades que presiden a mesa. A verdade é que hai que ser valientes hoxe para estar aquí co que está caendo, non? Pero iso significa a importancia destos encontros. Seguramente, máis dunha persoa, é a primeira vez que ven a Neixón. Benvido, benvida sexa. Quería pedir disculpas por adiantado dadas as incomodidades que vamos a sufrir ao longo deste fin de semana. É público e notorio que as instalacións do Centro Arqueolóxico non están pensadas para acoller tan cantidade de xente. Porén, creemos que os encontros teñen sentido neste contexto e non trasladalos a outro espazo. Agardamos que as persoas que se atopan na planta baixa podan seguir sen moitas dificultades a través da videoconferencia os distintos relatorios que van a ter lugar. Dito isto, quero manifestar tamén que esta edición que hoxe inauguramos é, sin dúbida, unha das máis difíciles de sacar adiante. Os atrancos e escollos que houve que esquivar obrigaron a traballar moi intensamente. Pese a todo, seguro que pagou a pena. O programa do cuarto encontro muda puntualmente respecto de edicións anteriores, xa que a distribución por bloques temáticos de Barbanza, Galicia e Península non se cumpre nesta ocasión, xa que non contamos con ningún traballo centrado na comarca. Agás, un dos relatorios que se centra na Ría de Arousa, pero non propiamente na comarca do Barbanza. De todos os xeitos, seguro que vai seguir algunha referencia á mesma nalgún dos relatorios que se van a desenvolver. Outra das características desta nova edición é a redución do número de relatores. Nembargantes tentamos incrementar a participación institucional, de aí que na mesa redonda que se vai celebrar hoxe pola tarde teñamos presencia de varias institucións dentro do ámbito académico, político, social e administrativo, que seguro vai dar lugar a unha fructífera sesión. Tamén tentamos seguir a tónica de incorporar a relatores alleos á propia arqueoloxía. Facendo unha retrospectiva, podemos ver como na primeira edición, ademais do nutrido grupo de arqueólogos e prehistoriadores, tivemos ocasión de contar coa presencia de historiadores. Na segunda edición tivemos ocasión de escoitar ao fiscal Antonio Roma Valdés, que disertou sobre a actuación penal contra os delitos sobre o patrimonio arqueolóxico. O ano pasado introduceuse unha nova temática que foi a restauración e a conservación. Nesta edición temos ocasión de contar con un xeólogo que traballa no ámbito da arqueoloxía e un arquitecto que xungue didáctica e patrimonio construindo como sinal de identidade. Así mesmo, un vello coñecido da casa que nos últimos tempos está traballando nunha liña innovadora ao mesturar gastronomía e patrimonio. Sin dúbida, un dos sinais de identidade de Galicia. Remataremos o día de hoxe con concerto que nos ofrecerá o grupo de música antiga Menestreis, semente boirense que agardamos que continúe prendendo e cadando máis éxitos. Como é habitual, dentre os primeiros encontros que se celebraron en febreiro de 2007, ano tras ano vémonos na obriga de adaptar ou mal adaptar as instalacións para poder acoller este evento. Non obstante, creemos que o sitio ideal para executar este programa é aquí, que implementa un valor engadido ao centro arqueolóxico. Actualmente estamos en obras que permitirán nun futuro, entre outras moitas cousas, realizar en mellores condicións programacións como a que hoxe presentamos, dado que actualmente este equipamento cultural amosa certas limitacións de espacio que afogan o desenvolvemento de novas iniciativas. Ademais, agardamos que a Consellería de Cultura teña ben resolver a ausencia de marco legislativo na que nos atopamos actualmente, é dicir, que resolva conceder a categoría de colección visitable para Neixón e nos permita ter en Neixón o que é de Neixón e non teñamos que ir a Betanzos, a Pontevedra, a Lugo, a Coruña, a Ourense ou a Santiago para atoparnos cun cacho da historia de Neixón, da nosa historia.
Benvidos, benvidas de novo e agardo que sexa de bo proveito o cuarto encontro arqueolóxico do Barbanza. Quixera facer un agradecimento especial tamén á Diputación da Coruña e, sobre todo, a Caridad González, a súa diputada de Cultura, por toda a axuda que nos leva prestando en estes anos ao desenvolvemento destes encontros. Moitísimas gracias a todos por estar aquí e ten a palabra Ramón Fábregas. Moitísimas gracias, Gerardo, o Concello de Cultura do Concello de Boiro. Vou intentar ser un pouco original, pero é difícil, porque creo que é a terceira vez que tomo a palabra neste acto de apertura e non podo evitar repetirme. É para mí un gran placer, é unha honra actuar como coordenador destas xornadas, tanto porque realmente é moi agradable todo a atmósfera, o ambiente que se xenera alrededor destas xornadas, o entusiasmo que se percibe dende todos os sectores alrededor desta actividade, como pola magnífica resposta do público. Tanto máis canto que parece que nos 2 últimos anos estamos empeñados nun desafío en abordar novos retos. O ano pasado este acto tivo lugar nada menos que na xornada de reflexión previa ás eleccións autonómicas. E este ano, pois, este acto de apertura ten un reto aínda máis descomunal, nada menos que a natureza desatada, que aparentemente nos está ameazando a partir de mediodía. Esperemos que, como tantas veces acontece en Galicia, a alerta vermella quizáis quede en laranxa ou en amarela, non haxa necesidade de ninguén, digamos, sufra pola valentía de ter asistido nestas circunstancias, estas xornadas. Como coordenador científico desta actividade, me gustaría, entón, bueno, aparte xa o dixen, de agradecerlle aos aquí presentes a súa presencia, tamén, non é pouco, aos conferenciantes. Ben é certo que temos este ano unha nutrida representación de Andalucía, pero que neste caso normalmente eu lles diría, bueno, que sinto moitísimo que veñan aquí nestas circunstancias con tanta chuvia, pero realmente que está chovendo máis alá, co cal quizáis incluso noten un pouco seco isto comparativamente, non? Pero bueno, creo que a aportación extragalaica deste ano vai ser especialmente interesante. É dicir que esta organización destas xornadas lle debe moitísimo ao técnico, a Víctor Barbeito, con quen estamos traballando codo con codo, que realmente non se concebirían, quero subliñalo aquí, non se concebirían estas xornadas e o éxito destas xornadas sin el. E, naturalmente, non podo menos que mencionar pois o apoio institucional, o apoio financiero nesta época, bueno, de vacas fracas, non? Da Diputación, do propio Concello de Boiro, da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. E non me quero estender máis, pois somos bastantes aquí nesta mesa. Moitas gracias e agardo que realmente disfrutedes destas xornadas. Máis nada. Caridad González, cuando usted quiera. Bueno, bos días a todos e dicir que é unha honra para min estar outra vez aquí no Concello de Boiro e que é o terceiro ano que vimos que eu estou aquí, é o terceiro e que, bueno, creo que nos queda algún ano máis e pouco máis, decir, darvos enhoraboa por estes encontros e, desde logo, a enhoraboa polas fechas, polas datas que, como dixo o compañeiro de mesa, non sei como se buscan, pero sempre temos algún problema con estas datas. E nada máis, desde
desde Cultura, que sigades contando con nós, e dende logo, na medida que podamos, na Diputación da Coruña seguiremos apoiando estes encontros. Gracias. Eugenio, pasuche. Moitas gracias. Antes de nada, no nome do director xeral do Patrimonio Cultural, José Manuel Rei Pichel, e no meu propio, agradecer ao Concello de Boiro, ao seu alcalde, á Corporación Municipal, ao Centro Arqueolóxico, a Víctor Barbeito e aos organizadores deste encontro a invitación a participar neste cuarto encontro arqueolóxico do Barbanza. Dada a imposibilidade de asistir a este acto, o director xeral transmíteme a disposición da colaboración da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural na programación das actuacións que se levan a cabo desde este centro arqueolóxico do Barbanza e o apoio en particular a este cuarto encontro arqueolóxico, continuando así a colaboración que se ven prestando desde a súa inauguración no ano 2002. Este centro e a posta en valor dos castros de Neixón foi un dos primeiros proxectos polos que apostou a Consellería de Cultura dentro do programa da Rede Galega do Patrimonio Arqueolóxico. A iniciativa municipal de recuperar o xacemento como o xacemento visitable cun centro arqueolóxico asociado contou coa colaboración da Consellería de Cultura e desde entón tivo un longo percorrido como demostran as actuacións arqueolóxicas levadas a cabo nos castros de Neixón, a organización de rutas e visitas guiadas, cursos, conferencias, etc., sendo hoxe en día un recurso cultural e turístico de referencia na península do Barbanza. Recentemente, o xacemento dos castros de Neixón foi incoado ben de interés cultural a proposta da Consellería de Cultura e Turismo, o que supón a máxima protección legal que se pode otorgar ao patrimonio cultural. Nesta categoría inclúese o patrimonio cultural de Galicia máis destacado, a existencia deste centro e as intervencións levadas a cabo no xacemento arqueolóxico, sen dúbida, contribuíron a esta relevancia. Nada máis e moitas gracias por todo. Gracias, Eugenio. Pasoulle a palabra a Juan Jesús Ares. A Manolo Ruiz, perdón. Manolo. Bueno, moitas gracias, señor presidente da Diputación, señor teniente alcalde, representante da Xunta Diputada, membros da corporación, e a todos os que aquí estades, bos días. A verdade que eu non tiña pensado, nin tiña por que intervir, simplemente agradecer esta invitación a unha persona que o único que pode felicitar os organizadores ao Concello de Boiro por ter esta idea, felicitar a todos os que os fan posibles que o patrimonio cultural a través do que son este tipo de iniciativas non só axuda a ser máis conocido, senón a ser máis respetado, e que en esta comarca, en concreto en este concello, temos unha gran riqueza que todos temos que saber valorar, que todos temos que saber coidar e que todos temos que saber poñer en valor. Iniciativas como esta é o que fan e, polo tanto, simplemente me cabe a palabra de agradecervos, que me dera desa palabra, e agradecervos por esta iniciativa, pois que siga moitos anos. Gracias, Manuel. Juan Jesús. Bos días. Señor presidente da Diputación, benvido unha vez máis a Boiro e aos castros de Neixón. Autoridades, Ruiz, Ramón Fábregas, Caridad, Eugenio Rodríguez e o Concelleiro de Cultura, e a todos vos que facedes posible de que Neixón sea hoxe, a pesar dos avatares climatolóxicos, o centro de atención non só na comarca do Barbanza, senón en Galicia. Eu creo, sinceramente, e antes de entrar en algo que escribín, quero que todos os aquí presentes, a Corporación Municipal de Boiro, os aquí presente, están tamén os líderes da oposición, a cultura non debe de ter cores políticos, e o patrimonio menos, porque forma parte de todos nós, é o noso pasado. Hai que recoñecer que isto foi unha iniciativa no seu momento do parlamentario Manolo López Outeiral, veciño daqui de Boiro, que foi, naquele entonces, quen foi capaz de levar a cabo esta iniciativa na que estamos hoxe aquí. Eu, hai un momento, aproveitando esta circunstancia, e aproveitando que o amigo, veciño e voceiro do Partido Popular no Parlamento de Galicia, o señor Ruiz, e aproveitando o presidente da Diputación,
e estaba pedindo axuda económica en estes momentos tan difíciles. E tan difíciles para apostar precisamente pola cultura. E agora hai unha iniciativa aquí que estamos levando adiante gracias a un compromiso adquirido no seu momento do Ministro de Cultura galego que nos veu a visitar aquí e foi posible escomenzar estas obras. E estas obras non é posible rematalas sin o compromiso de toda a sociedade galega e de todo o Estado. E, polo tanto, pouco máis queda que dicir en canto a este tema. Eu que pido é compromiso e pido de que teña futuro o Centro Arqueolóxico de Neixón como dinamizador da nosa comarca, non só para turistas, sino para que poidamos recuperar as nosas raíces e poñer en valor o noso patrimonio. Bueno, teño que dicir que pouco queda que dicir desta edición do 4º Encontro Arqueolóxico. Dende logo, sorprende o interese que suscitan e veñen suscitando estas xornadas. Sei que entre o público hai xente procedente de toda a xeografía galega, pero ademais hai representación de Braga, Chaves, Oviedo, León, Esposende, O Bierzo, Valladolid. Creo sinceramente que é un acerto a realización destas xornadas, que agardemos que se perpetúen no tempo e que, alo menos, manteñan esta calidade. Hoxe estamos comenzando a ampliación destas instalacións, como dixen antes, do Centro Arqueolóxico. Pasaremos dun centro de recepción de visitantes, tal e como foi proxectado no seu día, a un equipamento cultural que albergará, ou alo menos así o temos solicitado dende fai meses, a Dirección Xeral de Patrimonio da Cultura, a colección de materiais arqueolóxicos recuperados na última década de intervencións en Neixón. Non creo que actualmente haxa moitos complexos arqueolóxicos que poidan ter o currículum de Neixón. E a intención da Corporación Municipal, visto está, é seguir todos apostando por Neixón. Tamén debemos agradecer, como non, á Consellería de Cultura e Turismo e no seu nome hoxe aquí o que nos representa o señor Eugenio Rodríguez, xefe de Servicio de Arqueoloxía, que hoxe nos acompaña, que tuvera a ben continuar co proceso de declaración e ben de interese cultural para o complexo arqueolóxico de Neixón e que agardamos sexa unha realidade en breve. Creo que estas dúas circunstancias, a declaración de colección visitable para o Centro Arqueolóxico e declaración de ben de interese cultural para o complexo arqueolóxico de Neixón, son unha magnífica implementación da labor que se está a facer desde esta institución. As obras que se están acometendo nestes intres non son simplemente para resolver as deficiencias de espacio que limitan extraordinariamente a súa funcionalidade, como é evidente hoxe. Pero isto tamén sucede ao longo do ano coas visitas organizadas de grupos. Este ano que acabamos de deixar, pasaron por estas instalacións 150 grupos organizados e un total de 7.000 visitas. O Centro Arqueolóxico deixou fai tempo de ser un centro de recepción de visitantes para converterse nun equipamento pensado non só para turistas e visitantes, senón para dinamizar e programar actividades arredor do patrimonio cultural. Aspira a converterse nun museo de sitio e quizáis sexa o alicerce para un museo comarcal. E sexa como sexa, que nel repousen os restos procedentes de Neixón e non continúen emigrando como sucedeu ata o de agora. As obras, ademais de dotar dun auditorio con capacidade para 150 persoas, vai a incorporar unha sala de exposicións permanente, o que vai a permitir por primeira vez contar con un proxecto museolóxico e museográfico que nos permita a todos achegarnos á historia de Neixón. Un poboado que estuvo ocupado por xente durante máis de 1000 anos e, polo tanto, forma parte da nosa tradición, das nosas raíces, dos nosos valores e, en definitiva, da nosa identidade como pobo. Ata de agora só contamos con algunha peza dispostas en vitrinas que apenas articulan un discurso museográfico. É necesario dignificar o xacemento e para ilo é preciso explicalo e contar a súa historia. Ben é certo que, a pesar de terse intervido en numerosas ocasións,
Tanto no Castro Grande como no pequeno, as ruínas visibles son escasas e presentan dificultades para a súa comprensión. Outra das peculiaridades que presenta o novo proxecto é a singularidade que o diferenciará doutras ofertas semellantes. Estamos a falar de que, ademais de acoller unha exposición permanente de carácter contemplativo, donde estean físicamente os achados, co seu discurso correspondente, este novo espacio proxectado vai ser o soporte para crear unha área experimental onde o público participe de forma activa, xerando sensacións que lle permitan comprender a dinámica de procesos históricos presentes na realidade do contorno arqueolóxico no que nos atopamos. A pesar de tratarse de un equipamento público e sin finalidade de lucro, coa ampliación prevista modélase unha xestión que camiña cara á súa autosostibilidade financiera, provendo a posibilidade de xerar recursos para manter parcialmente o equipamento e reducir a carga económica que supón actualmente para a administración titular. Somos conscientes, e xo dixen antes, das dificultades do momento, pero tamén creemos que é o momento de apostar pola cultura. En época de crise, unha aposta pola cultura é unha aposta polo futuro, non de crecemento económico, pero sí de fortalecemento da nosa raigame, do noso acervo cultural, do noso espírito como pobo, da nosa razón de ser. En resumen, podemos dicir que hoxe comenzamos un camiño de prosperidade. Dotarse dun novo montaxe expositivo que fala do xacemento e indirectamente de nós, que se amosen aquelas pezas máis singulares e que permita aos boirenses sentirse orgullosos do seu patrimonio e da súa cultura, resolver as novas necesidades de espacio para acoller novos usos e funcionalidades coa intención de dotar as instalacións dun carácter máis funcional, eficiente e eficaz. Realzar o valor do complexo arqueolóxico, dignificar a historia dos nosos, desa xente que habitou o Neixón dende finais da Idade do Bronce ata ben entrar a nosa era. Presentar un proxecto peculiar e singular que o diferencie de outras ofertas semellantes. Adaptar as particularidades de Neixón e facelo un proxecto vivo, emprendedor, enérxico e dinámico. Camiñar cara a unha xestión financiera autosostible, factor vital se temos en conta o contexto no que nos toca xogar. E, polo tanto, garantir un futuro a medio e longo prazo para este complexo arqueolóxico que hoxe nos acolle a todos nós. Sin máis, e disculpando a ausencia do alcalde Xosé Deira, que por outras cuestións relacionadas co seu cargo non pudo estar aquí, lle dou a palabra ao presidente da Deputación, Salvador Fernández Morado. Moitas gracias. Gracias, bons días a todos e gracias por convidarme a participar na inauguración deste encontro arqueolóxico de Barbanza que este ano cumple a súa cuarta edición, xa consolidado como unha cita imprescindible para expertos, historiadores e arqueólogos de todo o noroeste peninsular. Así o demostra o elevado nivel dos ponentes que nestes 2 días pasarán por esta tribuna, entre os que se atopan numerosos catedráticos, especialistas e investigadores de Santiago, Valencia, Sevilla, Granada e Cádiz, e o crecente número de solicitudes que cada ano se cursan para asistir ás xornadas que fan que o foro do centro empece a quedarse pequeno para atender tan importante demanda. Estes encontros arqueolóxicos contan coa colaboración da Diputación de A Coruña dende a súa primeira edición, ao igual que este magnífico escenario que é o Centro Arqueolóxico de Barbanza, que, como xa teño dito en varias ocasións, queremos convertir nun referente galego no que a divulgación do noso patrimonio, no que é a divulgación do noso patrimonio cultural, etnográfico, arqueolóxico se refire. Hai potencial para elo, tanto polo enclave privilexiado no que nos atopamos, xunto a un dos yacementos máis importantes da nosa comunidade, como pola grande afluencia de público, de perfis e procedencias moi diversas que visita cada ano estas instalacións, o que amosa o interese da ciudadanía pola arqueoloxía e os vestixios do noso pasado. Hónrame decir que a Diputación de A Coruña é unha institución que aposta firmemente por conservar, recuperar e poñer en valor o noso patrimonio arqueolóxico. Así o testemunhan numerosas actuacións levadas a cabo pola institución provincial, entre as que destaca pola súa singularidade o proxecto de posta en valor do Dolmen de Dombate, referencia do megalitismo galego que está xa en execución e que permitirá cubrir
o dolmen cun edificio acorde co contorno que garanta a súa adecuada conservación no futuro e ao mesmo tempo permite aos visitantes contemplar de preto este milenario megalito e convertilo nun atractivo turístico para a Costa da Morte, para toda a provincia e para Galicia. Falaba o director, o xefe de servicio de Arqueoloxía da Dirección Xeral de Patrimonio do señor Rei Pichelo, actual director xeneral de Patrimonio, e eu quixera reconocer públicamente o esforzo e o traballo que fixo para desbloquear Dombate. Porque cada vez que topamos con algún resto, con algún vestigio, e entra un arqueólogo no expediente, é moi difícil terminar as obras. E digo porque empecé Dombate sendo presidente da Diputación no ano 1991 e espero terminar Dombate sendo presidente de Diputación no ano 2010. E isto é increíble. É increíble. Por eso quero agradecer o esforzo que fixo Rei Pichel, por certo, vello amigo de moitos anos, por axilizar e desbloquear isto. Porque sempre se dice que na administración o interruptor é o interventor. Pero cando topamos cun arqueólogo nunha obra é que se eternizan as cousas. E eu tamén quixera facer unha reflexión sobre isto. Porque é complexo e temos que protexer o patrimonio e temos que ser todos serios e profesionales, pero temos que axilizar as cousas, porque se a Diputación, en vez de ser a Diputación quen estuvese desenrolando o dolmen de Dombate, fose un particular, estaría arruinado. E moitas veces son opinións personales as que evitan que se faigan as cousas, porque a mí me ten pasado de convocar a expertos internacionales para seleccionar proxectos, facerse por unanimidade, e cando presentamos se nos dice, es que non me gusta. E dice, bueno, pois a mí sí. E entonces sei que non é políticamente correcto, pero neste foro, como é un tema que nos preocupa e que afecta a sociedade, debo de plantearlo, porque algún día deberíamos de discutir como se poden axilizar as cousas, non para facelas mal, senón para facelas ben. Porque eu estuve tentado personalmente, moitas veces, de tapar o dolmen, esquecerme de todo e esperar que dentro de 15 ou 20 anos viñese alguén máis capaz que min que pudese desbloquealo. En calquer caso, gracias, e lle transmita, por favor, a Rei Pichelo o agradecemento do presidente da Diputación polo que axudou a desbloquear o proxecto de Dombate. Ademais de poñer en valor a Catedral do Megalitismo galego, como se chama tamén a Dombate, a Diputación da Coruña contribueu tamén a recuperar outros monumentos, edificios e construcións de gran valor histórico, antropolóxico e cultural, como os dolmens de Axeitos, as Torres do Allo, o Castelo de Vimianzo, o Castro de Baroña, o enclave alfareiro do Forno do Forte, o Mosteiro de Cabeiro ou os batáns de Mosquetín. Espero que estas xornadas sirvan para afondar no estudio das nosas orixes, para o sempre frutífero intercambio de coñecemento entre especialistas e para sensibilizar a sociedade sobre a importancia da conservación do noso patrimonio arqueolóxico e etnográfico para as vindeiras xeracións. Moitas gracias pola súa atención e eu lles vou a rogar que cando termine a presentación me disculpen, porque a miña idea era quedarme, pero tal como se anuncian as previsións, a nosa obrigación é estar no despacho, non para solucionar problemas, porque se a cousa ven coa forza que ven, non vamos a poder solucionar problemas hoxe, pero para facer inventario e para distribuir as tareas do que temos que facer mañá. Moitas gracias por estar aquí. Gracias, Salvador. Gracias a todos. Bueno, vamos a dar inicio a este cuarto encuentro.